En primeiro lugar, que despois da súa exposición nos mantemos a nosa idea xeral a respecto do orzamento e tamén do da súa consellería, que pensamos que son uns falsos orzamentos expansivos. Porque o dicimos? Porque os orzamentos en conxunto aumentan, sí, un pouco a respecto de 2016, pero por debaixo do que vostedes estiman de incremento do PIB. Ademais, vostede na súa exposición a veces comparaba con 2009, a veces con 2016. Comparando con 2009, a función 3 dos orzamentos, protección e promoción social, inclúe, sí, é certo, tamén todas as políticas de emprego, pero toda a política social, perdeu o 18% dos seus recursos en termos reais. Isto, como viñeron de expoñer as miñas compañeiras, nun contexto de tal empobrecemento da sociedade galega, consideramos que é insuficiente. Nós, nesta consellería, pensamos que debería ter un maior gasto. En xeral, pensamos que o orzamento debería incrementar o seu teito de gasto porque queremos aplicar un plan de rescate cidadán que incluiría, como expuxemos onte no pleno, pasar da actual risga a un modelo máis de renda básica. Pero, en fin, teremos ocasión de trasladar propostas sobre esta e outras cuestións ao longo da legislatura. Falando xa sobre os distintos programas, é aquí onde lle imos a plantexar dúbidas, por se nos pode responder. Nos vemos en xeral un continuismo do orzamento respecto do ano pasado e bailes en capítulos de persoal que non lle imos preguntar por eles, digamos, con suspicacia. Imos lle preguntar para que nos lo explique en algúns programas. Por exemplo, programa 311A, Dirección e Servizos Xerais de Promoción Social, vemos que se reducen as retribucións a funcionariado, aumentan as de persoal laboral fixo indefinido, que nos explique cales son as razóns desta cuestión. Mais este programa, pois tampouco imos comentar moito sobre el porque máis ou menos é prácticamente idéntico ao ano pasado. Pasando xa a protección e inserción social, queríamos lle preguntar se o gasto farmacéutico que aparece de axuda a gasto farmacéutico de 1,5 millóns de euros, entendemos que se debe a devolver digamos, despois de as persoas facer ese copago ou repago de medicamentos, vostedes manteñen e aplican ese decreto 16/2012, se isto é, pois, devolver a xeito de esmola, pois que esas persoas xa fixeron un repago dos seus produtos farmacéuticos. Preguntámoslle se se debe a isto a inclusión deste novo programa. Como dixo tamén a compañeira socialista, hai unha gran reducción do plan de desigualdade económica e tamén, pois, unha reducción das axudas a pensións non contributivas, tendo en conta, como dicíamos onte tamén, que somos a comunidade con pensións máis baixas do Estado, pois parecenos preocupante esta cuestión, especialmente para as mulleres galegas, que son das que menos cobran. Isto enlazámolo, non se pode entender a súa consellería fora do resto dos orzamentos, porque tamén consideramos que isto está moi relacionado co recorte xeral en políticas de emprego a respecto de 2009, con esa caída en todos os plans que teñen que ver co emprego. Porque, falando de demografía, como tamén sinalaron as compañeiras que me precederon, non se pode entender simplemente a promoción ou como a dinamización demográfica, non se pode entender só falando de natalidade. Hai que entender a pobreza material da sociedade, hai que falar de emigración, hai que falar desa estrutural emigración galega, hai que falar de falta de recursos de conciliación, porque pese a propaganda sobre as ratios de cobertura, o certo é que siga habendo unhas grandes listas de agarda nos servizos de 0 a 3 anos. Eu, por exemplo, son dunha zona tremendamente embellecida, que é a Terra de Lemos, e ali hai listas de agarda para guarderías. Entón, explíquenos como realmente isto se distribúe por o territorio, como vai conseguir que en 2020 haxe recursos públicos de conciliación en todos os concellos. Certo é que, como tamén se dixo aquí, a conciliación non son só as garderías, é tamén derrogar esa reforma laboral que, por exemplo, xa non permite escoller horario de reducción da xornada aos traballadores e traballadoras, senón que o ten que facer a empresa. Entón, reflexionen sobre como a conciliación é unha política moito máis ampla que poñer garderías, que sí, que está ben. Por exemplo, a medida de garderías en polígonos industriais e parques empresariais debe ser, eso sí, corresponsabilidade das empresas, pero pregúntolles se non consideran que a Xunta, para dar exemplo, debería tamén ter unha política de garderías en centros públicos. Se non o consideran e se non o van a aplicar. Estamos, por exemplo, nun edificio onde legislamos e todos os grupos estamos de acordo en que eses recursos de conciliación son fundamentais, mas non hai servizo de conciliación, digamos, aquí neste Parlamento nin nos centros públicos. Imaginen, pensando nese horizonte 2020, como melloraría a calidade de vida do persoal, por exemplo, do Sergas, con garderías a disposición neses centros. Ben,
Conxélanse tamén transferencias para o programa de integración familiar e para o convenio coa Cruz Vermella. Falou antes de familias acolledoras e potencialas. Pregúntolles se ten en conta as dificultades económicas que están a sufrir as familias que acollen o acollemento en familia extensa e se ten previsto aumentar a cuantía por menor nesas familias, que é unha cuestión que nos preocupa e que está sucedendo. O empobrecemento xeral da sociedade provoca tamén que cando hai un acollemento en familia extensa, esa cuantía por menor a cargo non chega e sufren un gran prexuicio os menores, neste caso, acollidos. No programa de atención a persoas dependentes vemos tamén orzamentos continuistas, igual que no de persoas maiores e con discapacidade. Se Galiza envellece, este programa non debe reducir orzamento. Tamén aquí queríamos comentar, falaron do apoio ás entidades sociais sen ánimo de lucro, estamos de acordo, hai que apoialas, pero eso non pode supoñer unha deixación de funcións da Xunta, da Consellería. A colaboración coas entidades debe manterse, pero non pode descargarse o modelo de protección social nelas e non pode permitirse que haxa unha desigual cobertura de servizos a respecto de onde nos atopemos en Galicia. Neste programa de atención a persoas maiores e con discapacidade falou de que se potenciaba a autonomía persoal. O certo é que se mantén máis ou menos orzamento, porque hai un cambio aí de partida, son 500.000 euros que saen de apoio á mobilidade e pasan a transferencias a corporacións locais, pero en fin, é simplemente unha anécdota que lle sinalo en como a veces podemos coller os orzamentos e vendelos como consideremos. Falaron moito de envellecemento activo tamén en anuncios a toda a páxina nos xornais. En que se traduce exactamente nos orzamentos? O envellecemento activo implica tamén actuar sobre as pensións, que son das máis baixas do Estado, como dixemos, e non recortar nese programa de axudas a pensións non contributivas. E chegando xa a mocidade, que consideran que é un capítulo do que están orgullosos nestes orzamentos, nós de verdade non vemos ningunha acción novidosa para deter esa emigración xuvenil. O que si vemos é ese programa Galeuropa que xa se tratou aquí e que nos parece que é como fomentar a emigración, xa como a xente moza neste país non ten outra alternativa que sobrevivir aquí con traballos precarios ou sobrevivir fora con traballos precarios tamén, pois non consideramos que este programa sexa o axeitado e que se poderían ter ocupado estes fondos realmente en promover o emprego de calidade da xente moza. No programa de servizos sociais comunitarios tamén vemos unha conxelación do plan de desenvolvemento xitano e preguntámoslle se considera suficiente o programa sen teito esa transferencia á Cruz Vermella. Nos parecenos unha pequena partida e preguntámoslle se consideran que poden dende a Consellería asumir as necesidades de persoas sen teito só con ese programa. E tamén nos parece, por suposto, insuficiente a loita contra a pobreza, pero, repítolle, nós dende En Marea aumentaríamos en xeral todo o orzamento para pasar desa risga que non garante unha subsistencia material, pasar desa risga a un verdadeiro salario social galego. Pasando xa as inversións reais, o certo é que caen as inversións reais da súa Consellería e falou antes na súa exposición que estaban comprometidos coas residencias nas cidades. Analizando os datos, eu non sei de onde van sair, por exemplo, os fondos para a residencia de maiores de Lugo. Se consignan para toda a provincia de Lugo 400.000 euros en construccións incluídas en plans de zonas rurais, porque tamén teñen que construir o centro ou reformar o centro para que sexa realidade un centro de continuidade infanta Helena. Non sei onde está, pois como van a atender as reformas da residencia de Caranza. Tampouco sabemos pois se hai algunha partida para o centro de menores da Coruña. En fin, poderíamos poñer moitos exemplos. A nos parecennos insuficientes as inversións reais tanto en construcción como en equipamentos. Tampouco entendemos, non sabemos se é un erro, se en determinadas partidas de reformas, instalacións, porque se exclúe sistemáticamente a provincia de Lugo, por exemplo, reformas en centros para eficiencia enerxética e confort dos usuarios e varias así. Agardemos que sexa un erro. Señora Vázquez Verao, leva 9 minutos, quedalle un par deles flexibles tamén. Vale, deixareino para a seguinte quenda. Simplemente deixar apuntado, como tamén comentou a miña compañeira, creo que foi Monse Prado, a situación do persoal laboral, porque é evidente que o persoal da
dos servizos públicos condiciona a que estén con boas condicións laborais, condiciona que haxa bons servizos públicos. Por eso, vendeuse como un logro esa chegada á integración do quinto convenio do persoal do consorcio. O logro non foi sen loita das traballadoras, sobre todo traballadoras, que é fundamentalmente feminino ese persoal. Entón, o que preguntamos é por que non se aplica na súa totalidade o quinto convenio, por que na Lei de Medidas Fiscais se mantén suspendido ese artigo 19 e outros artigos e outro parágrafo, e por que se lle quitan dereitos aos traballadores públicos mentras o seu goberno aumenta o seu salario, por que continúa esa conxelación salarial. Nada máis, teremos ocasión de seguir falando na seguinte punto.